O medo ante un posible contaxio e tamén a posibles sancións que poidan impoñerse a aquelas persoas que incumpran as medidas adoptadas fai que moitos opten por quedar na casa e saír o menos posible, naqueles casos só de primeira necesidade. Pero que é o que se poderá facer durante estes, en principio, 15 días? Poderase saír a comprar alimentos, produtos farmacéuticos, ir ao médico ou ao traballo. Tamén se poderá ir ao banco ou pasear a túa mascota, aínda que deberá facerse de forma individual. Non se poderá saír á rúa a pasear ou facer deporte nin tampouco saír ao parque. Poderá circularse en vehículo, pero só para realizar actividades como facer a compra, ir ao médico ou ao traballo, ou mesmo repoñer combustible nunha gasolineira. Os bares e cafeterías estarán pechados e só poderán ter actividades se ofrecen o servizo de comida para levar, e en ningún caso permitir o consumo de alimentos e bebidas no seu interior. Tamén estarán pechadas as perruquerías, aínda que nun principio se optara por mantelas abertas. Poderá irse a comprar o xornal a un estanco ou a ópticas e ortopedias. Tamén se permitirá acudir a tendas de alimentación de mascotas e tamén a tinturerías e tendas de servizos informáticos, que tamén permanecerán abertas. O transporte público tamén funcionará con normalidade. Aínda así hai xente para todo, quen cumpra e quen non, pero para estas últimas as sancións ás que poderían enfrontarse por infrinxir a norma van dende unha multa de 100 euros ata un ano de prisión, no caso de resistencia ou desobediencia grave.